As obras nos viais perimetrais da Praza de Barcelos avanzan segundo o previsto. Unha semana despois do inicio dos traballos, dende o Concello de Pontevedra están satisfeitos, aínda que son prudentes en canto aos prazos. Está indo ben porque estamos en tempo, esta fase va nos seus prazos e pasaremos a seguinte, pero aquí queda aínda prácticamente un ano de obra, estamos aínda no primeiro mes, que esta obra está prevista para un ano, poden pasar moitísimas cousas, eu prefiro non darnos os prazos, o importante é rematala ben. Nesta primeira fase os traballos centranse agora na instalación das novas tubaxes de canalización da auga. Son pezas de PVC máis respectuosas co medio ambiente. É algo especial, é a primeira vez que poñemos este material en Pontevedra porque é un tubo que leva un 60% de material reciclado, de PVC reciclado. Ten todas as garantías e ten unha certificación de AENORP perfectamente para que poida ser utilizado. Estános saindo a un prezo pois moi ben, porque este é un material que está intentando poñerse a circular. Nos coñecímolo de primeira man e os técnicos garanten que va a funcionar ben. As obras teñen un orzamento de 1,9 millóns de euros e están divididas en 10 fases, cun prazo de execución total dun ano. A pesar do avance dos traballos, dende o Concello recordan que sempre será posible o acceso a aparcadoiros soterrado e que se respectarán as necesidades comerciais dos establecementos da zona.